Llevan más de 30 años sobre el escenario. Les hablamos de Xulio Lago y María Barcala. La esencia, los fundadores de Teatro do Atlántico, una de las compañías más longevas de nuestro país. En los últimos premios María Casares, premios de teatro, triunfaron con su obra O Principio de Arquímedes. Estamos nunha sociedade que vende medo e seguridade ao mesmo tempo, como dicía o propio autor. Feito ás veces de ter a dúbida, inclínase sempre casi por o lado negativo. E eu penso que ese medo a veces irreflexivo que nos transmite a sociedade, non? Ante un posible feito non concedemos o beneficio da dúbida, senón que acusamos directamente. De esta actual premisa parte O Principio de Arquímedes, una pieza teatral del dramaturgo catalán Josep María Miró y Coromina. Es la última obra de Teatro do Atlántico. Los padres de niños que asisten a un curso de natación presentan sus quejas a la directora del centro sobre el inadecuado comportamiento de un monitor. Non lle rifei, nin lle berrei, nin nada polo estilo. Abrazáchelo e décheslle un bico. Diso se queixaron. Xurxo é un monitor de piscina que é un monitor moi divertido, que parece que funciona moi ben cos rapaces, que se leva moi ben cos compañeros de traballo, pero que no momento determinado no que situamos a peza se ve envolto nunha serie de acusacións sobre si lle deu ou non un bico nos beizos a un dos seus dos rapaces aos que adestra. Iso eu nunca o faría, pero agora resulta que se queixan porque son demasiado afectuosos. Calma, ninguén se che botou en riba. Están dicindo... Como queres que me calme? Xurxo. Pois Ana é a directora da piscina. E Ana é tamén a receptora de todo o problema que vai acontecer nesta piscina. Ana é quen recibe as queixas dos pais de algo que extraordinario que parece ser aconteceu nunha clase de natación. Ana é quen recibe ese impacto terrible dunha noticia moi desagradable, pero Ana é tamén quen ten que encargarse de averiguar que hai de certo en todo isto. En recepción dixeronme non sei que dun traxe de baño. Que? Que se atopamos un traxe de baño e unhas chancletas. Non sei. Dun dos nenos. Héctor, cada día perden algunha cousa, non o sei. É verdade que lle deches un bico na boca. Pois Héctor é outro dos monitores da piscina deste Principio de Arquímedes. É un personaxe que a priori é amigo de Xurxo. O que pasa que no debir desta peza, bueno, pois vai tomando unhas decisións con respecto ao feito que acontece na obra, que é un pouco o conflicto desta obra. Entón, bueno, é un pouco un xogo, non? O que establece este personaxe con respecto a Xurxo. La historia no transcurre de manera lineal. El espectador se verá sometido a sorpresas continuas, a saltos de tiempo y a la presión de la propia realidad. O autor realmente non nos quere falar tanto, penso eu, deste feito que acontece na piscina, de algo, de un comportamento non correcto con un neno, sino de que acontece na vida ordinaria cando temos unha situación extraordinaria e a damos por certa sin realmente coñecer o que acontece aí. Como de pronto isto se transforma nun bulo brutal que se espalla dunha maneira terrible e que condena a unha persoa antes de ter realizado realmente un xuízo xusto. Se supón que teño que facer a partir de agora? Es la 30ª pieza de una de las compañías más longevas del teatro gallego. A súa estrutura teatral é moi interesante, as personaxes son potentes e os asuntos son desos que paga a pena, según a nosa maneira de entender este oficio, de levar a escena.
traballar estructuralmente cun texto no que a sucesión lineal temporal non é lóxica, senón que vai pa diante e atrás, eso implica moitas veces, claro, unha concentración extra. Si xa se ten no teatro, aquí extra, porque tes que retomar emocións que xa deixache, volver ao pasado, volver ao futuro. Logo, traballar na compañía de Atlántico é complicado, non digo digo complicado porque é moi rigurosa, entonces eso está moi ben, e traballar con grandes profesionais que levan máis de 30 anos dedicándose a isto, pois, bueno, implica un extra sempre de motivación. Parece que esteas obsesionado incluso, a verdade non sei por que estiveches... O principio de Arquímedes ha cautivado a crítica y a público. También a los compañeros del sector. Ha sido la pieza vencedora de la última edición de los Premios de Teatro María Casares. Un bonito colofón al 30 aniversario de la compañía. 30 años sobre las tablas. É toda unha vida. Pero é algo moi controvertido porque este mundo teatral noso que amamos tan profundamente e que foi medrando con nós durante moitos anos e chegando a ser algo importante que parecía que formaba parte desta sociedade, está neste momento nunha situación un pouco dura. Un pode crear un espectáculo, pero un espectáculo non ten sentido se non se pon en diálogo cos espectadores, e iso está sendo moi difícil. Durante estas 3 décadas, los temas no han cambiado. Amor, desamor, muerte, vida, dolor o placer, aunque hay situaciones específicas de cada era. Mire, estamos preocupados. Miña muller viu no Facebook un comentario sobre o que está pasando nos adestramentos. É unha acusación moi grave. Estos días, nun coloquio, despois dunha función deste espectáculo, un mestre nos transmitiu unha cousa absolutamente impresionante, e é que os funcionarios teñen que firmar un documento que expresa que non son pederastas. E entonces dice, Dios mío, como? Non é... Sí. Bueno, entonces hai 30 anos non acontecían estas cousas. Nin hai 60 co lamentable réximen franquista. Había outras igualmente lamentables e insufribles, pero bueno, hai 30 anos. O principio de Arquímedes hai 30 anos non tiña sentido. Se tivese acontecido alguna cousa, ti teríaste decatado. Como que? El con algún dos nenos. Un xesto, un comentario, algo que dixese ou que fixese. Xurxo... Que? Se ven a policía, que lles ides contar?